O pai do galeguismo estivo, está e estará, como se dixo sempre, en Galiza. Durante os tempos escuros, a súa figura converteuse en un mito real que dá forza a loita pola recuperación da liberdade e do autogoverno. Xa na alborada da nosa autonomía será unha das máis importantes inspiracións para as mulleres e os homens que tiveron a responsabilidade de prender un camiño cheo de incertezas. As súas primeiras palabras rexoaron no pazo de Xilmírez, se do Parlamento, por boca do citado primer presidente democrático do noso país, Xerardo Fernández Albor. Oxe, oxe recuperamos do pasado unha alocución poderosa que sintetiza a nosa historia e fai nos sentir partícipes dunha andaina colectiva que se perde nas orixes do tempo.